desgracia que sucedeu onte no noso pobo, no barco de Valdeorras. As desgrazas non saben de xeografía e desgraciadamente, pois, no que va de ano levamos 2 incidentes deste calibre, no? No Bolo, fai algo máis dun mes, e onte aquí no barco, no? Estable, e polo tanto pasou de momento a noite ben. Eu agora tamén está outra vez neste momento. A situación é crítica e polo tanto non sabemos o que pasa neste momento, pero xa tamén está circulando por as redes que xa faleceu. Ben, antes de dar por finalizado o acto, eu quixera facer, aquí hai moitos pais e moitas nais, unha pequena reflexión e pediros que na educación dos vosos fillos e das vosas fillas teñades presente 3 premisas. Na vida en parella, control cero, manipulación cero e respecto 10. Moitas gracias por estar aquí.